A terceira fase do proxecto de mellora do polígono de Setepías afectará as rúas Concepción Arenal, María Soliña e María Castaña. Vanse investir 115.000 euros. É unha obra cofinanciada, 80% coa Xunta de Galicia e o 20% restante aporta ao Concello a través de fondos de Plan Concellos, e imos acometer a pavimentación e o repintado, mellora da sinalización, tanto horizontal como vertical, de 3 rúas, destas as 3 rúas que tiñamos pendentes. Con estas obras, a mellora das vías principais do polígono quedará resolta. A actuación rematará o ano que ven cunha pequena actuación noutra rúa secundaria. Quédanos un tramo aínda por facer, pero prácticamente o que son as vías principais do polígono quedarían todas rematadas, cunha capa de pavimento definitivo, porque o que actualmente teñen non era definitivo, era unha capa provisional, debido á alta actividade, ao alto tránsito de vehículos, especialmente vehículos pesados que hai aquí no polígono, pois estábase deteriorando en ritmo importante. Co cal esta última capa, que si é a definitiva, si é a de rodadura, aportará maior comodidade, maior seguridade aos vehículos. Segundo os cálculos do bipartito, dende o ano 2015 investigouse 1 millón de euros nas distintas dotacións de Setepías. Deste millón de euros que se investiu ao longo destes 7 anos no polígono industrial, o Concello de Cambados só tuvo que poñer preto de 100.000 euros, co cual non supuxo un custe alto para os veciños de Cambados, pero sí conseguiu pois que fose un polígono máis atractivo e dotalo de mellores servizos. Conseguimos traer fibra óptica, que o polígono que non tiña, melloramos as cámaras de seguridade que estaban sin funcionar, rematamos as beiras rúas, rematamos o asfaltado, melloramos os aparcamentos. Unha serie de melloras, entende o Concello, que serven para dinamizar e facer máis atractivo este polígono para novas empresas, un obxectivo que se está conseguindo coa ocupación de máis parcelas e a creación nos últimos anos duns 400 postos de traballo. Agora mesmo, o polígono de Setepías sitúase nun 90% de ocupación con apenas un feixe de parcelas baleiras.